durante esta semana empezamos a axudar os concellos galegos que tiña unha falta de material que facía falta que canto antes se lles botaron a man e a xunta de Galicia empezou xa os repartos de xeito que ao final desta semana máis de 20.000 mascarillas, casi 300.000 guantes e ao redor de 10.000 algo máis trases de protección están distribuídos xa entre máis ou menos 80% dos concellos galegos, tendo en conta que a prioridade son os centros sanitarios, a prioridade son as residencias da terceira idade, pero sabemos tamén que hai moitos concellos que necesitan este material para os servizos da no Fogar, para os servizos de emergencia municipal, para os servizos de protección civil e para todo aquelo onde un equipo de protección é necesario. Por lo tanto, a Xunta de Galicia, con cargos seus propios recursos, empezou a atendelos e o que queremos agora é eh, seguir atendéndose a un sistema dado que prevemos facer máis aportes de material, tamén con un sistema logístico máis perfeccionado que nos vai permitir progresivamente chegar o 100% de todos os concellos e que a súda da Asunta de Galicia, o material suministrado na Asunta de Galicia, poda chegar, insisto, progresivamente, empezando sobre todo por os máis pequenos, por os que menos capacidade teñen de conseguir este material por si sí mesmo, pero ao final chegando se somos capaces a todas as entidades locais de Galicia. Esta mesma semana, a semana que ven, e entregaremos eh, ao redor de 100.000 mascarillas ás entidades locais dentro da Xunta de Galicia eh, ao redor de 15.000 trases de protección eh, ao redor de 50.000 guantes que se engadirán a todo o que está distribuído a toda agora e ademais cun sistema logístico xa digo que permitirá que se distribuyan no propio Concello, é dicir, dentro da Xunta de Galicia e chegará a cada término municipal sen necesidade de que se teñan que desplazar a recollelo. Por tanto, eh, seguimos votando unha man, seguimos repartindo os recursos que ainda son escasos, pero procurar repartilos porque sabemos que todas as administracións os, os necesitan e, por tanto, E seguiremos votando en a man os concellos e, dende logo, invitamos tamén ao resto das administracións, especialmente as diputacións. A Diputación de Orense xa está facendo e invitamos a que o fagan tamén as restantes tres diputacións a que se sumen a este sistema diseñado pola Asunta de Galicia, a este sistema que queremos que funcione e funcione puntualmente, de xeito que, cando menos as necesidades básicas, todos os concellos as podan ter atendidas e, a día de hoxe, atendidas dende da Asunta de Galicia.